vou, fico bueu, non vou, vou. E se non vou, fico bueu, non vou, non vou. Non fico bueu, irás de viaxe coas súas curtametraxes. Do 10 ao 19 de setembro non fico bueu, poderás gozar de numerosas actividades e descubrir as mellores curtas do panorama internacional. Anota as datas e non perdas a oportunidade. Vive o fico bueu, que tamén é teu. En setembro, o mundo enteiro cabe en Playdoc. Esperamos en Tui. Como a todos os anos, tedes unha cita co mellor cinema freak, underground e abraiante do noso territorio. Vémonos o próximo outono e se non vides, xa sabedes. Toca afeitado, freak! Acudide á chamada, freak! ¡Apertas extrasensoriais! Curtas, Fantástico. Arrepiante. Misterioso. Abrayante. Divertido. Trepidante. Imaginario. ¡Curtas! ¡Festival do Imaginario! ¡Agardámoste! Novos Cinemas é un festival de primeiras veces. Las que deixan pegadas. De primeiros encontros. Que posibilita que coñezamos cineastas talentosos e emerxentes da nosa cidade, da nosa terra, do mundo enteiro. Rías Baixas Film Fest. Que non che conten a película.